As obras de baleirado interior do casino evidenciaron a necesidade de sustituir as vigas de madeira por outras metálicas. O mal estado en que se atopaban os anteriores elementos obrigou a buscar unha solución alternativa. Existía inicialmente a intención de manter as vigas de madeira se era posible recuperalas e tratalas, pero se acabou evidenciando que se atopaban en moi mal estado, con problemas de deterioro como consecuencia da polilla, como deterioro como consecuencia da humidade e demais, e que non tiñan nin capacidade portante, nin unhas características que permitisen preservalas e recuperalas en condicións de garantía e que ademais puderan soportar o peso que poden ter esas salas nun determinado momento, no momento en que se produza ocupación por parte dos usuarios. Por tanto, deuse por parte da Comisión de Patrimonio que a solución máis acaída era a sustitución por vigas metálicas, vigas ademais que van a quedar integradas e tapadas dentro do que é a baixo cuberta e dentro do que é os falsos teitos. Paralelamente á intervención na cuberta procederase á sustitución da carpintería exterior por outra con características moi similares á original. A sustitución da carpintería exterior, dado que se atopa tamén en condicións de deterioro importante, e a carpintería que se pretende implantar é unha carpintería de madeira de unhas características similares ás que tiñan originalmente o edificio, o cual entendemos que vai a ser prácticamente unha réplica exacta da carpintería que tiñan antiguamente. O bo ritmo que avanzan as obras fai pensar ao Concello que o inmoble podería estar listo a finais deste ano.